A directora xeral de Persoas con Discapacidade visitou esta mañá a sede da Asociación Amicos en Comoxo, onde tivo ocasión de coñecer de primeira man como avanzan os traballos de ampliación da residencia. O novo Fogar Amicos contará con 26 novas habitacións individuais, sumándose á residencia que xa está en servizo e que conta con 37 prazas. É un proxecto moi ambicioso, na que ademais invirten moitos recursos, son case a aportación da Consellería de Política Social é 1.200.000 euros en 3 anualidades, e se todo vai ben, pois contemos que a mediados do ano que ven se poda estar rematadas as obras e os primeiros pasos para iniciar o funcionamento. Ao mesmo tempo tamén vamos a comprobar algún dos proxectos financiados na convocatoria dos fondos IRPF que nos permiten atender e prestar apoios a máis de 80 persoas con discapacidade en distintos tipos. Ademais de colaborar na execución do proxecto, a directora xeral de Discapacidade ratificou o compromiso do seu departamento co financiamento de novas prazas públicas. A mediados do ano que ven, moi posiblemente, pois xa estará lista. A min gustaríame destacar que a Xunta de Galicia cree firmemente en Amicos, creemos no seu traballo, creemos na forma na que coidan das persoas con discapacidade e non só as coidan, senón que tamén traballan por integralas na comunidade a través de proxectos de primeiro nivel como esos proxectos medioambientais que coñecíamos este mesmo verán de restauración dos fondos mariños, da fauna marina e tamén a través de proxectos para fomentar a vida independente. Creemos que ese é o camiño a seguir e por eso desde a Xunta de Galicia vamos a seguir apoiando sempre todos os proxectos de Amicos, non só a nivel institucional, senón tamén a nivel económico. Imos a seguir apoiando a Amicos na mellora das súas instalacións e na mellora de novos recursos e, por suposto, imos a seguir apoiando a Amicos na súa estabilidade financeira, no financiamento das prazas de discapacidade, non só a Amicos, senón tamén a todas as entidades. Durante a visita mantiveron tamén un encontro cos socios italianos do proxecto Muse enmarcado no programa Erasmus+. Trátase dunha metodoloxía innovadora baseada na música e na arte como terapia, encamiñada a mellorar as habilidades de comunicación dos profesionais dedicados á atención de persoas con necesidades de apoio.